Imos desde o Grupo Parlamentar do BNG a facer a primeira valoración do proxecto de orzamentos da Xunta para o ano 2017 que acaba de entrar no Parlamento, como sabedes, o pasado sábado, que inicia agora a tramitación parlamentaria ata a súa aprobación prevista para mediados do mes de febreiro. Por lo tanto, quedan ainda moitas semanas de trámites. Agardamos que se poida cambiar este proxecto, desde logo que nos parece que para Pontevedra non trae nada novo, é bastante decepcionante e negativo. Eu diría que nunha valoración xeral que este orzamento ten presenzas previsíveis, absolutamente obvias, e sobre todo ausencias clamorosas. Ten ausencias auténticamente clamorosas. En canto ás presenzas obvias, desde logo, o edificio judicial da Parda non podía ser de outra maneira, tendo en conta que se adxudicou o ano pasado e que hai un contrato que hai que cumprir e que hai que pagar. En todo caso, tamén sabemos que no ano pasado había 5 millóns de euros que non se executaron. O que fai habitualmente a Xunta é ir traspasando os investimentos e as partidas dun ano para outro, de maneira que se van adiando e pospoñendo as actuacións. Tamén no caso do Montecelo, neste caso xa sufrimos un adiamento, un atraso de máis de 8 anos, que é única e exclusivamente a responsabilidade do Partido Popular. Nos orzamentos ven unha partida de 1 millón de euros que en todo caso dará para o proxecto constructivo, para os estudos previos e non para o inicio das obras, que non veremos desde logo no ano 2017. En canto á estación de autobuses, que é outra das partidas que desde a propaganda do Partido Popular se destaca tamén como grande novidade, podemos dicir que ten unha cantidade absolutamente raquítica de 100.000 euros e prevé un investimento total máis alá do 2020 de 1,3 millóns de euros, moi lonxe dos 10 millóns que se prevén para a Coruña, os 8 ou case 9 para Compostela, os 13,3 para Vigo ou os 8,3 para Ourense. Non pensamos que vai a ser unha reforma integral, tanto exterior como interior, que necesita a estación de autobuses e a súa contorna. O que máis chama a atención, en todo caso, son as ausencias, esas ausencias clamorosas. A primeira, que botamos de menos, é a da variante de Alba, que é unha demanda histórica desta comarca e que outra vez fica fora dos orzamentos, fica adiada. Non hai absolutamente ninguna previsión de investimento o próximo ano para a variante de Alba. Tamén botamos de menos partidas relacionadas co saneamento da ría. Só se prevé unha cantidade de 553.000 euros para o plan de saneamento local, que é tamén un contrato en vigor adxudicado o ano 2016 e, por lo tanto, que simplemente pagar unha desas anualidades porque é un plan que se vai desenvolver ata o ano 2018. Botamos de menos partidas suficientes para a ampliación e mellora da edade. No ano pasado, no ano 2016, prevíanse 2 millóns de euros que non se executaron. Neste ano figura unha cantidade de 593.000 euros para o ano 2017, que nos parece tamén que é inviable, que non se vai executar por a non disponibilidade dos terreos e porque tampouco hai un proxecto constructivo para poder acometer esta obra. O único concello que se beneficia desta previsión de investimentos é o de Marín, que recibe de Augas de Galicia máis de 3 millóns de euros para distintas obras de mellora dos colectores e da rede de saneamento. Outra das grandes ausencias é a dragaxe do río e do fondo da ría. Outra demanda histórica desta comarca e do sector marisqueiro, tamén do sector do porto deportivo e do club naval, outra vez adiada, outra vez desaparecida dos orzamentos da Xunta, cando temos ademais unha situación crítica no sector do marisqueo a flote que está en grande parte causada por a situación da canle de navegación, que foi durante moito tempo un grande banco marisqueiro que agora é absolutamente improductivo pola situación que ten ese treito do río. Tamén botamos de menos que queremos denunciar a ausencia de investimentos no edificio de Benito Corval, que foi unha promesa repetida, reiterada nos pasados meses por parte do Partido Popular e que non recibe un só euro. Non vimos por ningún lado ninguna partida para este edificio. E tamén na rede viaria da comarca, fundamentalmente nas estradas que comunican Pontevedra con Sanxenxo, con Vilagarcía ou con Marín, tampouco se ven investimentos concretos. E por último tamén botamos de menos que o Instituto Galego de Vivenda ao Solo, que anuncia investimentos millonarios
na provincia, concretamente por unha cantidade de 28 millóns de euros, tanto en vivenda como en solo empresarial. Na comarca de Pontevedra tampouco prevé ningún investimento concreto. Entón, desde o BNG o que anunciamos é que nas próximas semanas no debate parlamentario desta lei de orzamento da Xunta de Galicia imos presentar distintas iniciativas, imos presentar emendas e agardamos que froito dese debate e desas propostas que faga o BNG o resultado final do proxecto de orzamento sexa moi distinto, senón o panorama para esta comarca, desde logo para o ano 2017, é moi negativo, é moi oscuro, porque non hai ninguna novidade e os investimentos que se advirten aquí son absolutamente previsibles e vemos, como dixen ao principio, que non aparecen por ningún lado esas demandas históricas en temas centrais para esta comarca que leva reivindicando o BNG e moitos sectores da sociedade pontevedresa nos últimos tempos.